Nos que estamos arriba deste escenario tivemos a sorte de poder contarnos con referentes musicais en galego, grupos que foron pioneiros de bandas como as que vistes hoxe, como os grandísimos Guezos, que levan 15 anos prácticamente no escenario. Unha das bandas que nos coñecemos foron os Diplomáticos de Monte Alto, que nos deron a coñecer esa maxia que tiña a lusofonía e a que nos achegaba a lingua galega. Vamos a tocar un tema a ver se recoñece.